37 nenos e nenas atendidos por 3 profesoras que ademais se teñen que facer cargo do resto das tarefas asociadas ao funcionamento do centro. É a situación que nos atopamos na Escola de Educación Infantil de Verducido. O aumento das matrículas e a redución do persoal de reforzo provocan unha sobrecarga de traballo e imposibilitan unha atención adecuada á diversidade do alumnado. Temos o apoio un día a semana de un par de horas de a profe de AL, a logopeda, que, claro, ela ven a facer de logopeda e cando a veces hai algún problema ou surxe algunha ausencia de unha mestra, pois todo se complica un montón. E claro, se a logopeda que só ven un día a semana non pode exercer o seu traballo de logopeda, pois queda todo, se perde ese traballo, se perde as súas horas de traballo como logopeda. E as mestras, claro, se unha das 3 mestras pois ten que coller unha baixa ou ten unha proba médica ou calquera cousa e ten que ausentarse da escola, quedan 2 mestras para todos os nenos. Por este motivo, a comunidade educativa solicitou unha reunión ca Inspección de Educación para pedir reforzos no profesorado. A directora do centro e o presidente da AMPA se reuniron co xefe territorial e a única resposta foi que era moi complicado, que non se sabía, tal, e que o mellor era pechar primaria. Entón foi a única resposta que obtivemos da Consellería de Educación. Entón, claro, estamos empezando a movernos porque se achega as datas para matricular os nenos, a xente asústase e pensa, bueno, pois o ano que ven non hai primaria, matricula o neno noutro centro, claro. A eliminación dos cursos de primaria suporía unha baixada das matrículas, polo que dende a AMPA o interpretan como un primeiro paso para o peche do centro. Todos os nenos que están agora en primaria e que pasarían para a primaria desde infantil terían que cambiar de centro. E iso, claro, iso baixaría un montón as matrículas na escola, porque hai moitos pais que matriculan os nenos nesta escola porque son 3 cursos de infantil máis 2 de primaria, son 5 anos. Entón é un ciclo moito máis longo. A comunidade de Verducido non está disposta a perder un centro que se ten convertido en referente educativo na contorna. Veñen familias de fora da parroquia, veñen de todo o Concello de Pontevedra, incluso de outros concellos. Un centro solicitado, que funciona moi ben, que ten un traballo detrás xenial, que os nenos están no rural, están nun ambiente excepcional e que os pais non estamos dispostos a perdelo, claro. O proxecto educativo do centro e o seu entorno favorecen o desenvolvemento integral dos nenos e nenas. Unha horta ecolóxica, elaboración de pan e iogur, asembleas de alumnos, mediación de conflictos ou a realización de actividades con toda a comunidade fan deste un centro de ensino especial. Facemos horta escolar, ecolóxica, cos nenos, varias nais, incluso nais que xa os nenos xa non están na escola, siguen vindo á horta, facemos lectura de contos, hai nais que fan alcoubes cos nenos, que len contos, que fan marionetas para ler os contos cos nenos, facemos moitísimas actividades, len entroidos, saímos á praza do pobo e imos todos disfrazados cos nenos, en Nadal cantamos os reis polas casas, cos veciños, se fan moitísimas actividades que noutro cole mellor non tes a posibilidade de facer. A comunidade educativa pide á Consellería que non elimine a primaria do centro. Pola súa banda farán todo o que estea na súa man para evitar o peche da escola ou de calquera dos seus cursos.